Déixame contarche por que as doacións de Amancio Ortega non son unha cuestión de xustiza social e por que, en el fondo, é unha cuestión de encaixe fiscal e de negocio. Vouche contar unha historia. A Fundación Amancio Ortega, FAO, fai un convenio ca Consellería de Política Social de Fabiola García para a construción de 7 residencias de maiores en as 7 cidades de Galicia, Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, Vigo, Santiago e Ferrol, con 900 plazas. Quen acaba levando a xestión destas residencias? Un amiguete, a Fundación FESAN dun ex-diputado Jaime Rodríguez Arana. Pero se isto non fora suficiente, aínda hai máis historia. Acabámonos de enterar que se abre un concurso público para privatizar 2 desas residencias. E quen está participando no concurso público? 2 empresas que che van a soar. Eulen, esa gran beneficiada polo goberno de Alberto Núñez Feijóo, e que a directora é Micaela Núñez Feijóo, sí, a irmán de Alberto. E a outra empresa que participa é Clecé, filial de ACS de Florentino Pérez. Ese señor que lle dá latas de sardinas a comer aos nosos maiores na Domus Vi e onde morreu unha muller afogada nos seus propios vómitos porque non había médicos de noite. E a subdirectora que vai a tramitar o concurso público polo cual se van a privatizar as residencias de maiores doadas vai a ser Eloína Núñez Maside. Sí, a prima de Alberto Núñez Feijóo. Te das conta? Co noso servicio público fan o seu negocio. Mentras ti estás buscando unha residencia para os teus maiores, mentras esperas anos para un informe para acceder aos dereitos da dependencia, mentras as traballadoras sociais se ven expulsadas das súas competencias, eles enchen os seus bolsillos cos nosos cartos.